Madre mía, 7:47 da tarde, hoxe é 16 de outubro. A ver. E non é un día calquera, Non é. Porque 16 de outubro celébrase o Día Mundial do Pan. Cuidado que esos galegos... Palabras temos que dicir maiores. que en Galicia temos o mellor pan do mundo mundial. E por que o 16 de outubro é o Día do Pan? Porque precisamente hoxe é o Día Mundial da Alimentación. E ben sabémoslo ben aquí no país, que o pan é un básico da nosa alimentación no día a día. E temos onde elexir, porque moito ollo, aquí en Galicia temos máis de 100 variedades de pan. Temos a bola, o bolo, o molete, a rosca, a barra artesá, o de carral, o de cé, o de ousá. Ata me sae aí unha rima e todo. Vamos, que temos o mellor pan do mundo e é completamente indiscutible se non mira de pai. Hoxe, en Hora Galega, hai fun e hai pan. Vámonos. Vámonos. Venga. E vaya se hai pan. Estamos no país no que é case religión que nos acompaña a diario na mesa. É ou non é así? Si, gastar eu gasto moito pan. Desde a mañá á noite. Cada vez que como pan. Tanto, pero tanto pan que dan ganas de entonar aquilo que cantaba a Xuxa. Ei, un momento, pero como que pan alemán, Xuxa? Por aí sí que non pasamos, muller. O mellor pan do mundo está aquí. E nós somos moi fans. Son moi fan do pan de broa. E se leva así o de millo, que leva noces, tamén está moi bo. Temos ata o noso propio selo, unha indicación xeográfica que diferenza o noso pan galego do resto do mundo. Pode ser de 4 tipos: bola, bolo, rosca ou barra. E ten que ter codia crocante, cor escura, miga esponxosa e sabor acedo. Ademais de estar feito coa mellor fariña, a do país. Moitas cualidades. E que o fan tan distinto respecto aos pans que hai no resto de España. Tan rico e distinto que non resulta raro que estemos a cabeza no que a consumo de pan se refire. Non sei os outros, pero ainda che consumo ben de lé. Saben canto chegamos a gastar os galegos o ano? Oi, eso xa é moita pregunta, porque eu non levo as contas do que gasto. Pois xa lle facemos nosas contas, muller. Case 900 euros na roda do ano, o que supón un 15% da compra. Porque claro, é que o pan baixa con todo. Pois co pulpo, con caldo, con calquera cousa. Como un chorizo, por exemplo. Ese é da casa moito mellor. Xuxa, amiga, quedouche claro. Nada de pan alemán. O mellor pan do mundo é o galego. Porque o pan, que non nos lo quiten. É chimpún. E chimpún e os museos do pan, os verdadeiros museos son pois esas panaderías de toda a vida que cocen ese pan neses fornos que non pode estar máis rico. E nós hoxe estamos nunha desas panaderías, atento, con máis de 40 anos de historia. Imaxe impactante a estas horas nas súas pantallas, porque temos aí o auténtico panadeiro do Hora Galega, tremendo. Podíamos estar en Eda, en Carral, en Friol, en Cea. Estamos en Cea. Antonio Mosquera, impresionante como te mimetizas no forno do Carlos. Está desenfornando a esta hora. Estamos facendo pan, compañeiros, que tal, como estades? Quédame ben, non? Estamos en directo, Está mirade guapísimo. por aí. Mirade por aí, está Rosa, Jan e José sacando esta fornada en directo ás 8:10 da tarde. Espera que vou a ver, mirade, os últimos, son os últimos. Vello falar con Rosa, porque, Rosa, eses ainda teñen que quedar dentro, Rosa. Ainda non están. Ainda non están, véñeme por aquí. Eses ainda teñen que A quedar mí, un chisquiño. chámame a atención como sabes cando o pan está pronto e cando non está. Pois mira, moi fácil. É fácil de saber. Oh, sí, mira. A ver. Este... Son así. Vale. Isto che coller un máis cocido. Isto é que non está. Ese non está. Olle o son, Olle o son. Agora imos un que sí que está. Un está máis cocido. Que está, a ver. É como máis seco, como se fose máis a bombo. Antes de nada, temos que pechar, non? Para que non lle perda calor. Podo tocar ou está quente? Vale, vouche pechar o forno porque, compañeiros, estamos colaborando, efectivamente. Rosa, antes de nada, agora que acabaches, dame un bico, unha aperta. Parabéns, feliz Día Internacional do Pan, os panadeiros, que maravilla. Canto tempo levas ti cocendo pan? Pois como 20 anos levo aquí. O pan é duro, Traballando polas noites. É un oficio duro, é un oficio
largo, pero é un oficio agradecido. É agradecido, Sí, non? sí, Podemos sí. ver, porque estou vendo que están cortando o pan. vamos Podemos ver. ver na máquina. Sí, sí, Imos ver, porque agora hai moita xente que pide o pan cortado, non, Rosa? Ahora lévase moito das tostas ou das rebanadas. Metédelo na máquina e xa a máquina o saca a rebandas, non? Sí, sí, Pide sí. moita xente o pan así, Pa os negocios. tostas, tostadas, restauración é o que piden. Déxame Ahora. preguntarche, Rosa, ti a que hora te levantas? A que hora te levantas? 2:30 da mañá. A 2:30 da madrugada? 2:30, 2:30. E xa te pos a facer pan? Home, claro, senón... E a que hora acabas? É que ese pan ten que enfriar e marchar, porque eu reparto para toda España. Quen reparte o pan? Pa Vigo, vai me Ai, José, non. José, tamén tes un traballo, ir a Vigo, Ás 4 da madrugada a Vigo. Sí, ás 5 xa estou alá. A modo, E despois, vale, entón, a que hora acabas de preparar o pan? Pois... estamos aquí cocendo todo o día. Vouche facer outra pregunta. Cando foi a última vez que pasaches pola cama, Rosa? Pois ás 2:30 da mañá foi cando me levantei. E ainda non volvín. En todo o día sen dormir, pero a que hora foches á cama? Algo terás que dormir. Ás 9 da noite, 9 algo. Algo hai que dormir, Sí. Sodes os heróis, porque que importante é o pan, compañeiros, que importante é o pan para a nosa cultura, ademais importantísimo. Rosa, foi un placer estar contigo. Imos pechar aquí a conexión, compañeiros, antes de nada, que escoitaba, sabes cal é o país no que máis pan se consome? Non, por non. Eu vin, compañeiros, que era Turquía. Turquía, con case 200 kilos por persoa. Madre mía. Confirmademe isto, é unha pasada, Abrimos unha sucursal en Turquía. Casi, casi. Compañeros, deixámoslo aquí. Pan para todos, pan pa pan.